Con el macro se puede enfocar mucho mejor los de más cerca, claro. Están descubriendo la placa, parece. Por la cámara. La la recoges. Manjares de noso querido amigo Manolo, miñas donas, meus cabaleiros. Hoxe non é día de tristura, senón que é un día de ledicia, é un día agarimoso. Pois estámoslle a recoñecer a valía, os méritos, nunha paradera. Manolo foi un home que coido que sempre lle tocou vivir na emigración, e sempre antes de tempo, en todas as súas etapas da súa vida. Pois solamente contaba 6 anos e xa ten que desprenderse do que logo sería o seu faro, o seu norte, as súas terras de Paradela e a súa querida Galicia. E xa cando está de reencontro cos seus amores tan ansiados durante a súa emigración en Barcelona, volve a ter que emigrar, eu coido que xa pa sempre, e a convertirse, ao meu modo de ver, no anxo da garda, no valedor de Paradela e no valedor das comunidades emigrantes de diante de Deus. Afervoado cronista e mensaxeiro do noso vivir. Hai un tema condutor na obra de Rodríguez López, o desexo de que ningún galego nin os seus fillos perdan o afincamento na matria arredados dela, e co seu mismo exemplo alicia a todos. Nun artigo de prensa. O seu destacado labor cultural e polo amor demostrado a esta terra durante toda a súa vida. Así di o diploma que o acredita. A memoria de Manolo é permanente en todos os seus amigos, en toda a súa familia, pero faise manifesto de xeito especial no fillo máis. En primeiro lugar, unhas verbas de agradecemento en nome de toda a familia, a todo o pobo de Paradela e á corporación, encabezada polo señor alcalde, don Xosé Manuel Mato Díaz, pola realización deste emotivo acto en memoria do meu pai Manuel Rodríguez López E tamén agradecer as súas emocionantes verbas. Esquecido no fondo dunha rega, esborralla su muiño fariñeiro, tradado pola couza no farneiro, na buxa, na peneira, na moega. Xa non se lembra da última fanega de molaxe trocada en pan albeiro, nin a frescura sente do regueiro que á súa beira rápido escorrega. Non deixa a mesta fraga velo ceo, nin o solpor nin a brillante aurora, e por veces ecoa un longo uveo. O seu monótono treinar noutrora invitaba a ruar e ao parrafeo, que só e abandonado fica. A miña patria cos seus prados e ribeiras, cos seus namelos e ríos e cas súas carballeiras. Que pracer enleva o peito dende o cimo dunha rega, dende o cume dun outeiro, nunha mañá pura e fresca. Que deslumeante o solpor cando bota lume á terra, como gorentan os acios que colgan das verdes cepas, que sans, que ledas e meigas as rapaciñas galegas. Que tristura a do emigrado que degora a súa terra e come pan estranxeiro porque na patria llo negan. Moitas gracias. Eu pouco xa me queda que dicir, agradecer desde logo o que dicía Paco Martín, que concellos, pobos como de Paradela adiquen así tan rapidamente aos seus poetas, aos seus escritores, unha casa de cultura, un homenaxe, un recordo, e con esta lectura destes dous poemas do amigo Manolo Rodríguez, poñer o meu pequeno grao de area tamén no homenaxe que lle estades facendo a todos vós e que eu como escritor e como os compañeiros queremos facerlle o poeta e o amigo, o grande amigo que foi Manuel. Festas de San Miguel e das de Lores, campás da igrexa. Ledas ou tristeiras, camiños dondos, corgas costaneiras, noite de luar no brau, longos solpores. Na mela onde collía brancas frores, noces, figos, amoras das silveiras. Terra de mozas ledas, cantareiras. Que tes que mórrome de mal de amores. Terra que vai dende o Toural ao Loio, veiga onde nacín, doce, verde cunca, camiño do Romeiro a Compostela. Polo mundo emigrante, triste sollo estarei lonxe, pero esquecerte nunca, patria dos meus antergos, Paradela. Eu, como amigo, desde fai moitos anos deste bon home, Manolo Rodríguez, vou a colaborar na súa memoria pois con estes poemas que eu musiquei e que tanta ledicia lle daba a el que os músicos nos fixásemos nos seus poemas, nos inspirásemos para unir nun culmen de arte que é poesía e música, poesía e ritmo. Supoño que os poetas, estes poetas que aquí están presentes, que son a alma do noso pobo, que son o espírito que nos fai manter a ilusión de Galicia por outras terras, o espírito que fai chorar os emigrantes, o espírito que nos fai voltar á terra cada brao. Estos poetas teñen a gran ilusión de que os seus poemas cheguen ás mans dun músico que os cante ao pobo. E Manuel Rodríguez era o meu gran amigo porque eu me fixei nos seus poemas. Eu, humilde de min, que son un pobre emigrante tamén. Se a verba tinguira coas udes que vértola bregua rincando no estrume. Malaxo poeta que o parvo salaia por vós. Diste o cantar do troveiro cos teus alarimos e apertas as chanos largacías e abertas abrangue os brazos cruceiros acende con nume diviño o fogo da verba faiscante que brille nos eidos e cante teu longo espreitar no camiño. Dai alma do vate crabuña e estampa sinxelo memorias nas túas enxebres historias ser quero fidel testemuña cuberto de séculos hiedras ti sabes de risos e dores ti sabes de mágoas e amores e do sopro feiro de pedra sentado carón do teu pé agardo aceuzado que fales rei croado dos nosos veigales non vou sen ouvirte a voce. Inspiro o cantar do troveiro cos teus agarimos e apertas as chans largacías e abertas abrangue cos brazos cruceiro acende con nume diviño o fogo da verba faiscante que brille nos eidos e cante teu longo espreitar no camiño. O conselleiro da Presidencia, Dositeo Rodríguez Rodríguez, fixo chegar esta mañá un telegrama ao Concello de Paradela indicando que lle era imposible asistir aos actos de homenaxe a Manolo Rodríguez López, pregando facer chegar a súa adhesión á súa familia por tan merecido acto. Vaise pechar oficialmente este acto a cargo do alcalde de Paradela e anunciarlles que, en canto o acto remate, si poderemos seguir por ese aparato de televisión aí instalado un brevísimo programa, son sobre 5 minutos de duración, un programa de poesía na noite que Televisión Galicia emiteu a comenzos de 1987, en o que participa Manolo. Por esa maxia dos modernos medios tecnolóxicos podremos ver de novo, estar de novo con Manolo como xa estuvemos todo este tempo co corazón. Don Xosé Manuel Mato Díaz, alcalde de Paradela, pecha este acto de homenaxe a un home humilde, xeneroso e bo, amigo de todos os presentes, que en vida se chamou Manolo Rodríguez López. Firmemente que este fillo de Paradela, que este irmán noso, nos volveu a dar unhas vitaminas, digamos, moi fortes, eternas, para que desta Casa de Cultura que leva o seu nome.